A última falca cubana que ven desde o Instituto Salvador de Madariaga. O tempo que vale e un pouco tamén como afecta a tecnoloxía a certas relacións, non? Pero bueno, é mellor que vos lo conte ela, que vai facer moito mellor que a mí, así que vos deixo coa compañía de Alicia Barja. Alguna vez fostes ao cine para pasar tempo de calidade como o avó? Xerar espazos, fortalecer vínculos, darlle os vosos curmáns no morro sendo a neta favorita. Eu sí, eu fíxero e aprendi algo moi importante que non o debería de ter feito. Hai pouco foi o 35 aniversario do meu avó e como agasallo decidí levar ao cine a ver unha película 3D. Pense, se non morre, vai ser o máis alucinante do mundo. Home, claro, eu teria ido outras veces ao cine. En branco e negro, imagino, pero unha película en 3D. Nin oíra falar disto, así que, como vos imaginades, foi un verdadeiro Cristo. O caso, fomos ao cine dos Cantons. E en canto xiramos a esquina da Marina e viu o edificio da Sala Pelícano, fixéronselle os ollos chiribitas. Ata as manos frotaba. Ai, fixiña, que si que me coñeces ben. Que arrancaba para lá, que se me quería meter dentro da Sala Pelícano. Claro, eu flipaba, porque desde cando un avó coñece as discotecas. Pero ignoreino. Ai, avó, vamos ao cine, non lembras que che contei que das gafas 3D? Despois dunha decepción moi mal disimulada, chegamos ás taquillas. E claro, como era o seu aniversario, quixo pagar. Eu xa sabía como ia acabar esta historia, pero claro, tive interesado en intentar a él, non me quedaba doutra. E entón empezou a falar o rapaz da taquilla. Quere pagar en Apple Pay, Google Play, Wallet, un channel web, ou quere as entradas digitais? Pode acceder a nosa aplicación web para ter control nas entradas premium. E aí estaba o novo, mirando o rapaz como se estivera falando un klingon. Pero, pagas ti ou pago eu? Paga ti, netiña, paga ti, con cargo a danza. Pero claro, que tipo de persoa vai al cine e non compra algo para comer? Total, que deixei un rato só. Ou iso pensaba eu, porque cando voltei coa Coca-Cola e cos flocos de millo, xa estaba sentado, cos gafas 3D postas, mirando todo o seu redor, cos ollos moi abertos e murmurando: meu santiño. Claro, eu non sabía se quitarlle as gafas ou se deixar as postas e que seguir alucinando con todas as horas oscuras e con reflexo de luces do teito. Pero chegamos ben, iso sí. Fila 8, ben, asentos dos vermellos, dos que vibran e dos que simulan os disparos, ben, Dura Isabran 4K, ben, Coca-Cola e flocos de millo a prezo de caviar e chardonnay. Ben, total, que xa tiñamos todo para levar a mamá a terceira idade a terceira dimensión do cinema. Volviño a poñer as gafas do demo, como as chamou el. Unha vez superado o shock do plano inicial, cun manda carallo, que fixo rir a toda a sala. Por fin comezou a nosa experiencia. Por certo, unha pregunta: alguén máis ten un avó que lle fala aos actores como se lle foran responder? Especialmente o meu, que lle fala a televisión como así gallardo, galloso, galloso.
como se estivera presentado el bar na súa casa. E de vez en cando xirábase e preguntábame: quen é ese de tiña? Era a primeira vez que aparecía o personaxe na película. E tamén intentaba falar cos actores a ver se te respondían. E miraba: o que vese? Ai, que vese? Mirad, a este punto xa odiábamos toda a salanteira. Eu tamén odiaría. Por sorte, só recibimos 1 millón de e casi ningún grito. Pero eu estive en tensión toda a película. Vendo como meu avó botaba as mans para diante, intentando tocar as imaxes. E cando saían as actrices, intentando tocalas. Pero que faz? Ai, nada, ni tiña nada. Artrose, que últimamente... Artrose. Ai, que mono. Seguro que está disfrutando un montón do seu día planeta no cine. Seguro que está super feliz. Non? Coco vibrando, berrando e preguntando ao mesmo tempo que esquivaba as balas. A terceira infancia. O que non tivo este pobre home, e que merece todo. Iso sí, niso que estábamos salindo do cine e volvimos pasar por diante da sala americana, vexo que o guarda de seguridade que saúda ao meu. Adeus, Manolo! Bonitas gafas, trainas o sábado que temos karaoke. Por que vou ao karaoke? Claro, eu quedei flipando. Eu quedei perplexa. Como que tiras ao karaoke? Todo tranquilo, mirándome cunha sonrisa cómplice, encollendo os ombros. Si o netiña, si o... E que eu sou cinturón negro de karaoke. Tes que ir comigo o sábado. Vou te ensinar o que son as 3 Ds. Danzar, divertirse e doblar o codo.